Os portos da comarca están a comercializar bocarte. Armadores afirman que chegou en gran cantidade e agardan que se manteñan os bancos da especie pola zona unhas semanas máis. A pesca do bocarte comezou hai unhas semanas na zona 9A e nos portos da comarca están a recibir kilos desta especie de peixe azul, algo non tan habitual nesta época do ano nos últimos tempos. A casualidade que viñera tanto en este tempo porque foi unha suerte que todo este peixe que estaba sin pescar do ano anterior que nos lo deran agora aquí para a zona, non? Para a zona 9A, e foi unha suerte que aparecera semejante banco de peixes, que hai un banco moi grande, que son miles de toneladas as que van, a ver o que duran, porque andan bastante aquí pola pesca. Xa que recorda que antes de amarrar os barcos por o Nadal, o seu cerqueiro realizou 2 lances de anchoa. Pequenas, e resulta que non marcharon daqui da zona, parece que se manteñen por aquí, están dando cartos, unhas son máis grandes que outras. Hai un problema, non houve cupo, non se puxo un cupo, e resulta que se chegou a tirar o peixe para foriña. Non debemos de facer estas barbaridades, se arriba hai cupo, porque aquí non se puxo un cupo tamén no seu día. Porque sostén que os exemplares de menor tamaño non se deberían de levar para a terra. Que prácticamente ainda algunhas mezcladas cas outras non dan nin a medida. E traelos para foriña, isto non é unha forma de unha pesca seria e responsable, e a forma de recuperar o mar non é esta. Segundo se recolle na plataforma Pesca de Galicia, dependente da Consellería do Mar, os portos da comarca poxaron ata hoxe 1013 toneladas de bocarte, que xeraron case 1,2 millóns de euros. O prezo medio está a ser de 1,15 euros o quilo.